da súa trayectoria como autora, Luisa desenvolveu unha intensa actividade extraordinaria. Participou en seminarios, recitais de poesía, deu conferencias e colaborou nunha chea de publicacións periódicas como Man Común e A Nosa Terra. E seguimos cos actuacións. Que sorte temos no Carlos Casares, que grandes artistas temos. Agora as pequerrechas e pequerrechas de cuarto e quinto infantil van cantar a canción Corre, corre, cabaciña. Veña, un forte aplauso para elas e eles.